Si aprendimos algo de estes tempos confusos, de crise sanitaria, económica e anímica, de COVID-19, ERTES e apertas perdidas, é que só mediante o apoio mutuo sairemos adiante. Traballamos xuntas para que en tempos difíciles teñas un lugar seguro no que estar. Apoia un medio que te escoita, te acompaña e te coida.